Conso FM, a radio da forza mental. Boas amigos, volve a vosa radio. Xa está aquí, a radio da forza mental. Despois dun tempo sabático, máis ben de vacacións, volve a voz do barrio, volve Conso FM. Estáis preparados? O equipo de Conso FM xa está listo e disposto para ofrecervos o que faga falta. Xa andan polas rúas todas as reporteiras e reporteiros. Si, Ana, Inés, Paula, Marta Lucía e Javier. e aquí, nos micros do estudio, Luisa. Moi boas, aquí estou, axudando, mentre a nosa compañeira Raquel non se incorpora. E ademais, quen lle fala? Adrián. Mira, Adrián, non sei que damos exemplo a Moncilla de Santiago, no verán e traballando. No, si, e a xente de Conso que fará? Soy un xeito de sabelo, e Conso FM sabe como. E por iso temos os nosos compañeros polas rúas adiante. Xiana, Inés, Paula, Javier, adiante! Vai a ir de vacacións? Sí, vou ir de vacacións. A que lugar? Por do momento non o sei. Cantos días máis ou menos? Me parece a min que vou un mes de vacacións. Vai ir de vacacións? Estou de vacacións. Vai a algún sitio? Sí. Estou no bar a da Chara. Imos falar con María. Hola, María. Vais a ir de vacacións este verán? No, Por que? porque teño que traballar. Se foras, onde te apetecería ir? Á playa. Moi lonxe, donde non me encontre nadie. Estou na rúa. Vas ir de vacacións este verán? Pois vai a ser que non, porque xa fomos no mes de junio. Onde foches? As Canarias. Quantos días? 15. E te gustou moito? Pois sí. A Fuerteventura. Gracias, Inés. Atopámonos no autoservicio Conxo con Carmela. Vas ir de vacacións este verán? Pois non. Se foras, que cidade de Galicia gostaríache visitar? Muxía. Estou aquí con Marta. Que vas a hacer nas vacacións? Vou a ir a Portugal, Inglaterra, a Boiro e de camping. Que te gusta máis, a praia ou a piscina? A piscina. Gracias. Ai, o eterno debate, sempre presente. Pois si, por iso, Marta, nos vai axudar. Vou-vos axudar a desvelar un dos grandes misterios das vacacións. A xente que preferirá, praia ou montaña? Hola, estou aquí con Mucha do Barso, vamos a facer unha preguntiña. Ti que preferes, a praia ou a montaña? Eu a playa. A playa? E por que preferes a playa? Porque me gusta máis a playa, gusta mandar bañar, me gusta mandar pola areina, pola auga, patuxar, nada, así como os patos. Vale, moitas grazas. Hola, estou aquí con Miguel, vamos a facer unha preguntiña. Que che gusta máis, a praia ou a montaña? A praia. E logo por qué? Porque ten agua máis fresca. Vale, moitas grazas. Hola, estamos aquí con Patricia da tenda Castelcán, vamos a facerlle unha preguntiña. Ti que preferes, a praia ou a montaña? Montaña. Montaña? E por qué? Porque gusta moitísimo máis facer rutas de senderismo, bueno, máis contacto directo ca natureza. Vale, moitas grazas. Hasta logo. Moitas grazas, Marta. Bueno, Adrián, xa sigo co programa. Para o carro, que ti acabas de chegar. Como? Sí, o teu sitio está na rúa, así que lisca a siña para informar en directo do que está pasando. De acordo. Boa fume de carozo. Agora xa estou só no estudio. Só podía estar mellor na República Dominicana. Que decides? E os nosos veciños, a donde querán viaxar? Contanos, Lucía. Hola, sou Lucía, estou aquí con María da tenda Agro Galego. A que sitio te gustaría ir nas vacacións? Que sei, non o planteei, porque non vou ir de vacacións. Pero se foi dela? Non o sei, non o sei. Igual a unha illa, non sei. Vale, grazas. A donde te gustaría ir nas vacacións? Pues non sei. Pero por aí, viajar un pouco. Cerca o lejos? Por España, Andalucía. Por aí. Vale, gracias. Nada. Quería facer unha pregunta. Onde te gustaría ir nas vacacións? Un momento. A ver, respondo eu. Que pasou? A onde te gustaría ir nas vacacións? A onde me gustaría ir de vacacións?
A Francia. E que lle gusta de aí? É que non o sei, ainda non a vin, gustaríame vela. Algo que lle sorprendera, que oira por aí? Sí, en Barcelona, Gaudí. Vale, gracias. Claro. Ilusións tamén vive a xente. Pero con esta crise non é moito tempo de viaxar. Afectará a crise esas vacacións. Temos a Luisa en directo na rúa. Que pasa? Hola, estou con Santiago, que traballa no Banco Galego. Voulle facer unha pregunta sobre esa crise afecta as vacacións da xente. Ti crees que a xente pide máis créditos para irse de vacacións? En algúns casos sí, pero na actualidade moito menos, porque os bancos non conceden créditos para as vacacións como facían fai 3 ou 4 anos. Ahora non é cuestión de que os bancos regalen os cartos, vale? Vale, entón a xente vai moitísimo menos a pedir diñeiro para irse de vacacións, entón a xente non vai tantas vacacións como ia antes. Supoño que non irá tanto, o que pasa é que non vai cos cartos dos bancos, intentando forrar durante todo o ano para poderse ir de vacacións. Estou na avenida de Ferrol, eu non sei se afecta a nova crise, pero a verdade é que a xente está nas terradas tomando algo. Amigos, lembrades quen é Roberto, aquel que nos chamaba por teléfono. Hoxe debuta como reporteiro. A ver que pasa. Estou na rúa, vou a falar con Daniel. Vas ir de vacacións este verán? Vou ir as fines de semana por aí de paseo. A donde? Pois eso depende, onde lle cadre. Collemos a furgoneta e tiramos un millo. Roberto, que tal a túa experiencia como reporteiro? Genial. Entonces, para a semana repites. Eu sim. Queres dicir algo máis a todos os nosos ointes? Non moito. Moitas gracias. Conxo FM ten unha sorpresa preparada. E para rematar o grande, imos preguntar polo protagonista do mes. Non é Iniesta, non é San Iker, non é Sara Carbonero, é o Pulpo Pol. Oye, son Pablo e tan na pulpería Fuentes de Conxo. Estou con Belkis. Durante o Mundial de Fútbol fíxose moi famoso un polvo por predecir os resultados dos partidos. Véndese máis polvo dende aquela? Se vende igual, sempre cendemos o pulpo. A xente, cando come o pulpo, fai comentarios sobre o pulpo pol. Algunos sí hacen chistes o preguntan si es el mismo pulpo. Ata aquí, Conxo FM. Voltamos a vindeira semana. Conxo FM. A radio da Forza Mental.